Bueno, pois pues, a igualdade non é o que pasou aquí durante oito anos, moito, moito marketing e eh, poucos eh, contidos. Isto non pode ser a bandeira eh, o trampolín que utilice calquera político para a súa promoción. É dicir, a igualdade é unha bandeira eh, que non corresponde a ninguna cor política, nin a ningún político. Isto é unha bandeira de todos e eh, e de todas. E nese sentido, pois nos, se, no oído da igualdade, ningún só paso para atrás. Senón que aquí tratamos de abrir as portas a todos, porque moita máis xente se ten que ver representada na no que é na, nas políticas da acción de, da igualdade da, da diputación, ese é o que buscamos, unhas políticas que están a ser totalmente transversais, e que teñen que tocar todos os campos de acción de, de goberno. E, bueno, pois pues, aí, efectivamente, había eh, moitos programas postos en, en marcha, que neste sentido, pois pues, quero lanzar unha mensaxe e recoñecer o traballo excepcional que realizan as grandes eh, persoas profesionais que están ao servizo da igualdade da diputación, que, bueno, pois pues, foron injustamente criticadas eh, recentemente eh, siguen sendo e van a seguir sendo unha referencia a nivel a nivel nacional. Non pode ser que, bueno, pois pues que fai un par de meses eh, tanto foran eh, loubadas e ora tanto sean criticadas.